para que nacera este libro tiveron que pasar moitas cousas, non? O libro é igual que a imaginación é como un levedo da memoria, non é algo que nace de cero, non? Aí cando falan o xenio creador, non hai digamos, nin obra artística ni literaria de tal que non teña unha conexión, un principio, non? Que non le vede da experiencia da vida, realmente que non sexa realmente importante. Entón, este libro para min xa é unha especie de arca, non? Cando decimos arca, non podemos pensar na de Noé, que non está mal, non? Porque aí foi eu cando penso, cando se fala de Noé, non? E do mito de Noé, non estou realmente, non vexo unha grande embarcación, grande onde se mete, ainda que moi fermosa esa historia, era cando estábamos na igrexa, seguramente era dos poucos momentos en que despertábamos, non? Do noso sopor, entón atendíamos aquela historia na que entraban os animais nunha barca, non? Pero eu, máis ben, o que vexo é teño a imaxe dun Noé, sería un vello, un menos vello, que levaba unha hucha debaixo do brazo, onde estaban as palabras que nomeaban os animais. Entón, tamén ten outro significado de arca ou hucha, na tradición galega, eran os arzóns, as huchas, onde estaba o máis importante da casa, nas casas labregas, mas tamén nas casas das vilas, e ali estaban as cartas, moitas veces de emigración, de América, e ali estaban as lembranzas máis importantes, as primeiras fotos, cando se fixeron, estaban as escrituras das propiedades, estaba o enxoval, estaba o liño, estaba as roupas así máis queridas, tamén estaban as sementes, moitas veces para proteger, porque era o lugar máis protegido, era o lugar sagrado da casa. Entón, para min, este libro ten esa condición, está chea de memoria, tamén de sementes, porque hai moitas cousas aí, falábamos antes, que poden agromar, que poden servir. No centro, na célula nai, como nos petroglifos aí, ese primeiro círculo, e despois hai unha expansión, que sempre estamos, foron os primeiros grafitis que se fixeron aquí no Atlántico, hai miles de anos, a xente ia co sílex, a mellor clandestinamente, facendo os petróglifos aí, levaríalle moito tempo, e sempre é un enigma o que querían contar, pero seguramente contaban algo que quería que ver moito con eles, esa mestura da terra, da topografía, das cousas máis carnais, ao mesmo tempo dos sonos, ese mundo astral. Entón, aí no primeiro círculo do libro, como célula mai, están os diplomáticos, está ese obradoiro que decía Baudelaire, falaba que había que multiplicar os obradoiros